Celebramos sesión extraordinaria do Pleno da Corporación xoves 12 de xaneiro do 2017. O primeiro punto do orden do día é a aprobación inicial se procede do orzamento municipal para o ano 2017, plantilla e RPT. Por examinar na Comisión Informativa das Servicios Económicos correspondiente al día 9 de xaneiro e corresponden al Pleno os siguientes extremos. Primeiro, aprobar inicialmente o orzamento xeral do Concello de Arteixo para o exercicio económico 2017, que no seu estado de ingresos ascende a la cuantía de 33.800.000 euros, segundo os resumes capítulos que se recogen. Segundo, aprobar inicialmente a plantilla que acompaña como anexo ao proyecto de orzamento. Terceiro, aprobar a modificación da relación de postos de traballo 2017 que se acompaña ao proyecto de orzamento. 4. Ordenar a publicación no BOP de A Coruña de acordo á relación inicial durante un plazo de 15 días contados a partir del siguiente ao de inserción del anuncio, con el fin de que los interesados puedan examinarlos y presentar reclamaciones perante el Pleno de la Corporación. Orzamento considerarse definitivamente aprobado si durante el citado plazo no se presentarán reclamacións. En caso contrario, el Pleno dispondrá del plazo de un mes para resolverlas. Quinto, facultar al alcalde presidente para el cumplimiento de la obliga de remitir copia del orzamento definitivamente aprobado a la Administración del Estado, a la de la Comunidad Autónoma, para dar cumplimiento a lo dispuesto en los artículos correspondientes de la Ley Reguladora de Haciendas Locales, aprobado en el Charo, empezamos as intervencións. Bos días, moitas gracias. Ben, un ano máis e para non variar, amosa vostedes unha auténtica falta de respeto aos grupos da oposición para a aprobación dun documento tan importante como é para calquera grupo político un orzamento municipal, dándonos aproximadamente 10 días para estudiar, como xa digo, un documento tan extenso e cada unha das partidas. E a verdade é que xa pouco nos extraña esta actitude, como tampouco xa nos extraña que non tiveran en conta as propostas que fixemos estes anos anteriores referidas a propostas ou iniciativas de cultura, sobre turismo, educación ou emprego, e que vostedes non tiveron a ben tampouco este ano telas en conta. É certo tamén que do capítulo de inversións que vostedes propoñen, podemos decir que por primeira vez teñen algo de sentido as iniciativas e que todas as parroquias van ter en maior ou menor medida algunha partida dedicada ás súas zonas. Nos parece, e o temos que decir, evidentemente moi positivo. E por outra banda tamén decimos que o 80% das inversións recollidas na súa proposta consideramos que son moi necesarias e primordiais. Outro día na comisión este grupo les preguntou, entre outras cuestións, sobre todo por unha, sobre todo polo que é unha partida de máis de 1 millón de euros que está dedicada á compra de terreos. Se nos aclarou que terreos e que compras estaban previstas e queremos decirles que estaremos moi pendentes de se realmente esas compras de terreos para novas infraestructuras se compran e se rematan este ano, e que non vaya a ser que suceda como pasou alá polo mes de febreiro-marzo do ano 2015, que sacaron vostedes a bombo e platillo unha serie de inversións dentro dun suplemento de crédito, inversións como unha pista multideporte no Alto de Arteixo, un parque infantil na zona da Rúa Reconquista, e que hasta a data de hoxe nada sabemos nin veñen aquí recollidas. Por iso digo que esperemos que todas as inversións que vostedes teñen recollidas neste capítulo sexan executadas dentro deste ano. Referente a este capítulo de inversións, gustaríanos preguntarle ao concelleiro de Obras cal é o motivo de que o ano pasado a rotonda de Sorrizo que tiñan vostedes previstas tivese unha partida de 30.000 euros e este ano a partida sexa de 50.000, e por que o mobiliario para o centro de formación o ano pasado se lle dedicaba unha partida de 150.000 e este ano de 240.000. Supoñemos que habería alguna modificación, alguna cuestión a influir e queríamos saber cales son. Por outra banda, decirles que vostedes creo que deberían xa tomarse moi en serio o que de cada ano lles plasma a interventora no seu informe
e que vostedes pasan olímpicamente. Primeiro, referente ao gasto corrente excesivo, e que a interventora avisou en varios exercicios que chegaría un momento que non serían suficientes os ingresos que temos para abordar estes gastos e que vai sendo hora de que fagan un plan de aforro deste gasto corrente. E por outra banda tamén creemos que xa é hora de deixar de asumir sin rechistar investimentos que son competencia claramente dos seus colegas na Xunta de Galicia gobernada polo PP, e tamén saber se vostedes nalgúnha destas inversións que adican a centros educativos, por exemplo, lle teñen reclamado por escrito a propia Consellería que se fagan cargo e que repercutan estes gastos no noso concello. Novamente temos que falar dun capítulo de persoal feito sin ningún tipo de valoración de postos rematada, a pesar das súas promesas no anterior orzamento de que no mes de xuño estaría rematada esta valoración de postos, e aínda así vostedes se sacan da manga a creación de xefaturas de área que, por certo, con unhas apreciacións tanto da interventora como do Departamento de Persoal, que non ten sentido crear estas xefaturas porque están creadas sin ningún tipo de valoración de postos, e cabería a posibilidade de que se crearan aínda máis desigualdades entre os salarios de diferentes técnicos do noso concello. E unha vez máis tamén vostedes crean 3 novas plazas, unha plaza de policía, un educador familiar e un enxeñeiro industrial, justificando a súa excepcionalidade e justificando a súa ausencia. E tamén a señora interventora lles volve a decir que caen vostedes reiteradamente no erro de abusar destes términos de urxencia e excepcionalidade. Poñemos, por exemplo, que o ano pasado, en base a ese criterio de urxencia e excepcionalidade, crearon vostedes 6 plazas de operarios de protección civil que agora neste orzamento desaparecen porque parece ser que xa non eran tan urxentes porque habería que crear un servicio de emerxencia. E xa por non falar da tan traída elevadas cambios dunha plaza de vicesecretario xeral que despois se convertiu nunha plaza de coordinador de servicios sociais e agora pois é unha plaza de viceinterventora. Por lo tanto, decir que tomen moi en serio as apreciacións tanto dos técnicos de servicios económicos como da técnica do Departamento de Persoal e vayan vostedes corrixindo estas decisións. Evidentemente, para nós o grupo, o capítulo de gastos sería ben diferente, o dixemos no anterior orzamento. Para nós habería que apostar realmente por medidas sociais, e digo realmente e explícitamente por medidas sociais, polo turismo que potenciara o noso pobo e ao final o noso sector comercial e hosteleiro que tamén o está pasando mal nesta situación de crisis económica, pasando pola potenciación dos nosos areais para utilizalos para actividades deportivas novedosas e de ocio que tamén contribuirían de alguna maneira a que moita xente visitara Arteixo, unha política e unha dirección política clara no ámbito cultural que agora mesmo é nula, sin ideas de ningún tipo e sin nada novedoso, máis alá de partidas económicas como na Feira Histórico Entroido que se incrementan, pero xa digo que nada novedoso e máis do mesmo. Para a nosa cultura é moitísimo máis que unha inversión en Feira Histórica Entroido. Creo que hai moitísimas iniciativas que simplemente temos que mirar un concello moi cercano ao noso como é Carballo, que evidentemente nos nese aspecto estamos a anos luz. Por outra banda, é triste ver as partidas que se adican ao Departamento de Medio Ambiente. Pero claro, tamén entendemos que esas partidas son ridículas, que prácticamente son para cubrir os gastos de personal, si cando entrevistan nun medio de comunicación o concelleiro de Medio Ambiente e fai declaracións como que o medio ambiente é competencia da Xunta, ou cando se lle pregunta que se podería facer para mellorar a calidade ambiental, di nada, e di que cando se lle pregunta polas unidades da Consellería de Medio Ambiente neste mandato, que di que ten poucos medios,
e cando lle preguntan que faría se tivese máis medios, entón a súa resposta é complicado, pois evidentemente, como digo, entendemos que as partidas de medio ambiente se centren só en desbroces ou manter xardíns. E me consta, e o sabemos, e creo que ninguén o pode dubidar, de que hai grandes profesionais dentro deste departamento en concreto, pero desde logo o que carece este departamento son de directrices e unha implicación política seria. Por último, e xa para rematar esta primeira intervención, ainda que probablemente non a poidan contestar no seguinte punto do orden do día, preguntarles cales van a ser as funcións do hasta agora Concelleiro de Participación Cidadá, porque, bueno, na proposta da alcaldía esta concellaría pasará a depender directamente do alcalde, con esa creación dun novo personal eventual a maiores, co cal xa adelantamos outro día na comisión con o seu voto en contra, que para nada estamos de acordo, porque, bueno, en definitiva, creemos que 7 soldos de concelleiros e concelleiras e 5 postos de confianza agora mesmo nesta situación é difícil de justificar, pero danos igual que se nos resposte agora ou se nos resposte no seguinte punto do orden do día as funcións que vai a ter o que irá hasta agora o Concelleiro de Participación Cidadá. Moitas gracias. Bo día. Gustaríame comezar agradecendo en primeiro lugar ao persoal que nos facilitase a documentación e que nos aclarase as dúbidas que pudésemos ter no documento ao que agora xa empezamos a estar todos un pouco máis acostumbrados, ainda que a algúns non nos gusten moito os números, e con unha crítica tamén ao goberno local. En primeiro lugar, eu creo que se nos entregou o documento tarde, mal e arrastro, non se fixo absolutamente ninguna negociación previa, o que tamén ven marcando, ou rachou un pouco coa unanimidade e co traballo colectivo e conxunto que fixemos na solicitude dos fondos europeos ao Ministerio, onde tivemos moitísimas reunións e onde todos podemos aportar e colaborar na súa elaboración. Isto non aconteceu co orzamento municipal, o que tamén se reflexa no documento que nos entrega, porque hai muchísimas cousas que nese documento de que entre todos e todas elaboramos e que votamos a favor, que posteriormente vemos que aquí non están recollidos. E, en segundo lugar, decir que nos gustaría que os expedientes estexan completos e que os concelleiros e concelleiras, polo menos os eu falo en nome dos do BNG, que non estamos aquí dedicados exclusivamente a isto, pois poderamos ter un acceso á documentación moitísimo máis áxil e máis completo. E falo en concreto das preguntas que fixen na comisión informativa, que efectivamente o concelleiro puxose en contacto comigo, pero unha vez aquí tivemos que ir 2 días para poder acceder á documentación sobre as subvencións nominativas, cousa bastante complicada, porque evidentemente non había prácticamente ninguna solicitude de ninguna entidade. En concreto, creo que había iniciados 3 expedientes. Por lo tanto, eu creo que iso é unha eiva importante, que logo comentarei tamén no que se refire ás bases de execución, que é por onde quero comenzar, porque vou deixar o capítulo de investimentos para o final. Intentarei ser o máis clara posible, porque non trouxe unha intervención por escrito e non a podo pasar. En canto ás bases de execución do orzamento, a mí gustaríame destacar un par de cuestións, porque son prácticamente idénticas a dos outros anos. Son as normas que rixen en parte o funcionamento do orzamento municipal, e chámonos a atención dúas cuestións importantes. Por unha parte, que se sigue fomentando ou non se lle pon límites ao feito de facer contratacións polo sistema de contratos menores, algo que evidentemente aparece na legislación, pero hai un abuso sistemático da proposta que fai o concelleiro ou a concelleira de turno a
a 3 empresas, a 2 empresas ou a unha empresa. Entendemos que isto debería haber regulado de outra maneira nas bases de execución do orzamento e que houbese, desde logo, unha maior transparencia, que todas as empresas, autónomos ou pequenos empresarios poidesen concurrir en igualdade de condicións. E eu simplemente aporto un dato: no ano 2015 o 60% do investimento que se fixo en obras, en servicios ou en suministros foi polo sistema de contrato menor. Polo tanto, a 3 empresas que dixo o concelleiro de turno, que moitas veces coinciden, en moitos casos con fraccionamentos claros de contrato a determinadas empresas, as que non se lle puxo límite. Por tanto, se o 60% de diñeiro que vai destinado a obras e a servicios se fai directamente por contratos menores que non teñen publicidade en ningún sitio, creo que eses tipos de comportamentos se deberían, cando menos, de ir cortando ou de ir facéndoos, dende logo, máis transparente e accesibles a todo o mundo. E, en segundo lugar, nas bases de execución das nominativas, nas bases de execución aparecen as subvencións nominativas. Por un lado, hai as típicas subvencións a AMPAs e centros educativos para o mantemento dos seus equipos tecnolóxicos para os comedores escolares, que evidentemente van a seguir dando e son servicios que son necesarios e que entendemos que ademais se teñen que dar e non se poden cortar. E logo aparecen unhas determinadas entidades que son habitualmente as mesmas, e neste punto quero pararme. A mí gustaríame que se lle dese igualdade de condicións absolutamente a todas as entidades culturales, deportivas e asociacións de veciños que hai neste concello, e entidades de tipo social, que non hai prácticamente ningún, até agora había moi pouquiñas. Evidentemente, cando se conceden subvencións deste tipo, que todos chamamos a dedo, e que se deberían de dar de xeito exclusivo e moi justificadamente, estás excluindo unha parte moi importante do tecido asociativo deste concello. Entón, nos preguntamos se había solicitudes e se había memorias desas entidades para saber que era exactamente por que pedían 6.000 euros, por que pedían 21.000 euros ou por que pedían 30.000 euros, e non aparece absolutamente ninguna solicitude. Como decía antes, aparecen un par delas ou 3. Quero dicir que iso tamén non eiva no funcionamento, é dicir, todas as entidades deste concello saben que poden acceder por esta vía a subvencións. Todas as entidades saben que esta forma de dar subvencións non debería de ser habitual, porque o normal sería ir en concurrencia competitiva, que houvese unha convocatoria que te podeses presentar para poder facer actividades. E despois, por que aparecen unhas entidades e outras non, se ningunhas fixeron solicitudes? Chama a atención que, por exemplo, aquí hai un Consello de Participación Cidadá que se convoca moi de Pascuas en Ramos, no que participan habitualmente varias entidades de veciños e de veciñas, e só unha aparece aquí reflexada con 6.000 euros. Entón, eu creo que iso é unha eiva importante, e máxime se non hai unha solicitude previa, ningún proxecto previo do que van facer, e é o alcalde que se presenta nunha asamblea para decir que lle las vai dar. Eu non sei se esa é a forma legal de facer as cousas. E para rematar con este tema das nominativas, creo que este tipo de comportamento se debería ir correxindo, que debería ser por concurrencia competitiva, e en todo caso, se ten que ser por este sistema, que se lle dé a oportunidade a todo o mundo sin excepción, e non que sexa a libre criterio do concelleiro da concelleira de turno concedelas en función de se me gustan máis, me gustan menos, se fai máis actividade ou menos, porque tamén debo recoñecer que hai algunha entidade das que aparecen aquí que me costa saber que exactamente o que fan e cando o fan, porque poucas veces o vexo. E por outro lado tamén se debería de controlar que haxa persoas que non teñan máis de unha entidade con CIFs diferentes e que accedan pola mesma vía a 2 subvencións nominativas. E eu creo que falo dunha persoa en concreto que ademais está moi vinculada ao Partido Popular, porque creo que vai de apoderado ou de interventor. É dicir, unha persoa que ten 2 entidades e as 2 reciban subvención a dedo, bueno, pois cando menos é chamativo. E outras que sabemos que teñen moita actividade
pois non aparecen aquí e cando concurren as subvencións ordinarias levan cantidades bastante máis pequenas, non? Ben, o tema de persoal, xa se comentaron aquí determinadas cousas, non houbo negociación ou non hai negociacións habituales cos sindicatos previas a toda a remodelación tan importante que se está facendo nesta administración. Todos os anos, ou nos últimos anos, que presentaron orzamento, fixeron modificacións do capítulo de persoal que sempre eran moi necesarias, moi urxentes e que ian na mellora do funcionamento da administración local, e o ano seguinte quitan a ese persoal. No ano pasado crearon dúas prazas. Lembro-me un ano que crearon unha praza de vicesecretario e outra de coordenador, e o ano seguinte eliminárona, porque xa non era necesario, o primeiro era moi necesario. Lembro-me outro ano que crearon dúas prazas de persoal para a protección civil, este ano desaparecen do orzamento porque tampouco son necesarias, cando o ano pasado eran hiper necesarias. Temos un problema de seguridade importante en Arteixo, con un incremento tamén importante do número de roubos e de inseguridade, e a xente aprecia como un problema moi importante, e creamos unha praza única e exclusivamente de policía local, e descoñecemos se hai outras mesas de coordinación, pero, sin embargo, como é moi acostumbrado tamén no Estado español, creamos xefaturas, todos son xefaturas, e esta é unha forma de funcionamento moi propia do Partido Popular, porque tamén fixo o mesmo no outro mandato na Deputación Provincial, creando un conflito moi importante entre o personal da propia institución provincial e que ao final incluso acabou índose ao xulgado, e unha das persoas as que defenestraron, moi coñecido entre os funcionarios públicos pola súa disponibilidade a colaborar sempre con todas as administracións locais, gañou o xuízo e houve que repoñelo no seu posto de traballo, porque non lles conviña, pois non sei se políticamente ou algo así. Eu o que sei é que crean 3 xefaturas de área que van a traer baixo criterio que marque o Partido Popular, é dicir, para 3 persoas que vostedes elixan libremente por un concurso, supoño que feito ad hoc, e que iso vai a supoñer un incremento de case 200.000 euros en gastos de personal no orzamento municipal. Todo iso sen ter feita unha valoración de postos de traballo do noso propio persoal, do persoal municipal, e saber en que se poderían mellorar as súas condicións laborais e incluso se poderían aumentarse de nivel tamén polo seu nivel de preparación. Pero tamén nos chama a atención que, curiosamente, desas 3 áreas que se crean a maiores, a de servicios xerais e a de obras ten un salario, e a de urbanismo está moi por encima do que cobran os funcionarios do máximo nivel desta administración, que son habilitados nacionais do máximo nivel, que teñen unha oposición do Estado, a secretaria, a interventora, a tesoureira. Bueno, pois esta persoa, o meu muller, que vai exercer a xefatura de urbanismo, e eu lembro que temos 3 arquitectos superiores nesta casa, que hai poucas administracións como a nosa que teñan ese nivel de profesionais, aparte de outro moito persoal tamén preparado, vai a cobrar 68.000 euros ao ano, que é moi por enriba do que cobrarían, como decía, estes habilitados nacionales que teñen a máxima responsabilidade legal e fiscal. E a maiores tamén volven a facer unha reforma do goberno para pasar ao Consello de Participación Cidadá, que eu creo que podemos valorar todos como que gris, o seu paso estes meses por Participación Cidadá, que é unha área totalmente abandonada, en donde non existe realmente esa participación, ou senón que alguén me explique de todo o tecido asociativo e da xente que non está en asociacións, quen coñecía este documento, ou a quen lle presentaron todo este documento, ou quen puido participar abertamente en todo, non só no anexo de investimentos, porque o orzamento é todo. Ao final, o anexo de investimentos supón 7 millóns, o resto, hasta 33 millóns, é todo outra parte do documento. Polo tanto, a remodelación que van a facer agora do goberno, con unha persoa eventual máis, xa teñen 7 dedicacións exclusivas e 5 persoas eventuais, con esta maiores que crean, por certo, todas do goberno, tamén ao mellor nos debería de facer reflexionar eso, xa van alá case 600.000 euros neste gasto. Tamén chama a atención que outros concellos en que tanto se fixan para outras cousas non se fixen para isto e funcionan igual de ben,
tendo tamén persoal eventual e dedicacións exclusivas, pero nunha cantidade bastante menor, non? E reducindo evidentemente os gastos, non? Un eventual e 4 dedicacións ultramedia nun concello ben próximo daqui con algún habitante máis, en outro con bastante máis poboación que nós, de 40.000 habitantes, 4 exclusivas e 5 eventuais. En Culleredo, por exemplo, que tamén está aquí ao lado, pois hai 4 persoas con dedicación exclusiva e ultramedia e 2 de confianza, quero dicir, son concellos que teñen o mesmo orzamento que nós, que teñen a mesma capacidade de investimento e algún deles que ten unha situación económica bastante parecida a nosa con remanentes ben importantes. Eu creo que é necesario que haxa dedicación á política nos concellos, que haxa persoas evidentemente de confianza para traballar, porque creo que non é malo, que haxa asesoramento, pero creo evidentemente que todo isto debería de ser de xeito máis controlado. Ben, e no que se refire ás áreas, e logo haberá unha segunda parte da intervención que fará Xurxo sobre propostas concretas. Evidentemente, no que se refire xa ás áreas, nós temos determinadas cuestións que non nos acaban de gustar. Efectivamente, os fondos EDUSI fixeron que tiveramos unha valoración con datos actualizados do que é o panorama que temos no noso propio concello. Gostaríame empezar falando das áreas totalmente marxinadas e discriminadas deste orzamento. Hai, e eu creo que iso é positivo, e gustaríame poñer en valor un incremento importante en todo o que ten que ver no servicio de domicilio. Eu creo que levamos falado aquí durante estes meses dos problemas que estaba habendo para dar servizo a moitos usuarios e usuarias, elevase o orzamento en máis de 200.000 euros para cubrir ese servicio. Eu creo que se debería de ter feito antes, e puidose ter feito antes, pero en todo caso agradezo que se faga e que espero que tamén chegue esta cantidade e que se non que haxa o compromiso efectivamente de que se non chegar ao 1.000.000 de euros se vai a poñer en riba dese 1.000.000 de euros máis cartos para poder cubrir o 100% das necesidades do servicio de axuda a domicilio. Pero nun concello en que hai 122 rendas de integración social concedidas, das cales a maioría son de mulleres, nas que hai outras 46 de outra axuda de inclusión social da Xunta, e hai 552 axudas municipales para pagar recibos, creo que debería de haber un tipo de propostas moitísimo máis ambiciosas para dar cabida ou para, cando menos, protexer a todas estas persoas que están en risco de exclusión social. E centrome tamén, e empato isto con todo o que ten que ver coa política de igualdade de xénero e de loita contra a violencia de xénero. Estes datos de exclusión social e de desemprego demostran que son as mulleres unha porcentaxe altísima as que máis están sufrindo os problemas da crise económica. Polo tanto, creo que debería de haber unha política transversal de igualdade de xénero que atendese prioritariamente e principalmente a este sector tan vulnerable da poboación, que en moitos casos, ademais, ten cargas familiares, persoas maiores e fillos menores ao seu cargo, porque iso evidentemente supón ainda unha problemática moito máis. A maiores non vemos, evidentemente, unha implicación a fondo sobre todas as cuestións de accesibilidade e mobilidade e minusvalías, e atención ás familias. Pero, como digo, logo faremos propostas concretas que non son, dende logo, novas. Como decía, no tema da igualdade da violencia de xénero, a única partida prácticamente que aparece no orzamento municipal son 23.000 euros para o desenvolvemento do plan de igualdade de xénero. Eu creo que nun concello que ten 35 persoas, mulleres, con ordenes de alexamento, que atendeu no último ano, até novembro, a 38 mulleres víctimas de violencia de xénero, 14 das cales acabaron en denuncia, debería de facerse un plan bastante máis ambicioso e que collese todas as áreas, porque eu creo que o CIN xa cubre, dende logo, un traballo importante, e que, como digo, tivese un traballo moito máis transversal e que fose todas as áreas, e programación máis constante e continua todos os meses. E deixo aí esa proposta. Por outra banda, hai unha área que votamos
a maiores do que, como comentaba antes, da baixada importante en turismo. Eu creo que temos un potencial, e cando falamos de turismo e cultura, máis alá da simple programación, de facer unha páxina web ou de cousas puntuais, eu creo que debería de haber unha aposta moito máis importante como potenciadora tamén de postos de traballo e de creación de riqueza. Eu simplemente pido que se busquen alternativas, por exemplo, ao turismo de arteixo, á promoción dos nosos produtos, que tamén o temos, verdade? Que se vaya a promocionar e que se fale co sector comercial e cos comerciantes deste concello moito máis a hora da promoción turística e das nosas praias e da nosa costa, que non ten por que ser só, dende logo, no verano. Eu poño un dato enriba da mesa. A páxina web de turismo, a última noticia que ten é de xullo de 2016. De xullo de 2016, é dicir, estamos en decembro, polo tanto, creo que fala ben do abandono no que se ten esa área de funcionamento. En canto á promoción cultural e á educación, absolutamente nada muda, todo continúa absolutamente igual, cando temos, resulta que un concello super xoven, super dinámico, donde estamos vendo que hai un montón de potencialidades na xente e non hai absolutamente ningún tipo de programación no orzamento municipal para cubrir a ese amplo sector da poboación e permitir que se desenvolva tamén neses dous ámbitos. Pero pasa un pouco igual que o da infancia. Temos un concello no que nacen un montón de nenos e nenas, no que hai unha poboación de 0 a 5 anos de case 1.500 ou 1.600 rapazas e rapazas, e cando programamos as obras, cando programamos as actividades, cando programamos cultura, cando programamos calquer outro tipo de actividade, como poden ser as festas, prácticamente non nos temos en conta. Ou non nos temos en conta, é dicir, máis alá de actividades puntuais na biblioteca, ou cando hai algún tipo de actividade, como pode ser o antroido, ou datas de Nadal, non nos temos absolutamente nada en conta. E falo tamén aquí de tenos en conta cando facemos urbanismo e cando facemos obras, porque o mobiliario e todo o que programamos nas rúas tamén ten que estar adaptado a ese sector da poboación. Por outra banda, falouse aquí tamén do medio ambiente. E lembro-me agora do tema cando falamos dos fondos europeos, que era un dos grandes aspectos, un dos grandes abandonados xunto cos problemas de mobilidade e de accesibilidade que temos, importantísimos, deste concello, problemas importantes de contaminación, de contaminación lumínica, de contaminación de ruídos, de polos en suspensión, de tráfico, de especies invasoras, etc. Bueno, pois non hai absolutamente ninguna soa partida no orzamento municipal destinada a facer ningún programa, nin este famoso mapa que sempre comentamos dende o BNG, para empezar a traballar posteriormente detectando os problemas, ponendo un cronograma claro e ir traballando na mellora da calidade medioambiental, pero tampouco na recuperación de zonas arbóreas, de zonas verdes ou na protección dos nosos espazos naturales, todo o que ten que ver cos areais e cas zonas húmidas do concello ou coas zonas de dunas das praias, que tampouco hai prácticamente, non hai prácticamente porque non existe ninguna actuación concreta neste campo. Lembro-me agora que foi uns días, despois de que se trouxera moitísimas veces a moción a pleno sobre o tema da erradicación das ervas da pampa ou da uña de gato, etc. Incluso agora coa praga que hai de avésporas, velutinas, etc. Un día que se publicou unha nota de prensa por parte do Concello dicindo que tiñamos unha auténtica praga, que eran as especies invasoras e que se iba a actuar, pero non hai absolutamente ninguna partida no orzamento que fale disto. Polo tanto, considero que hai graves deficiencias no orzamento municipal. E gustaríame rematar esta información falando do anexo de investimentos. Xa o falamos o ano pasado, xa o falamos o anterior, e tamén cando hai o pos, non vou discutir a necesidade de moitísimas ou da grande maioría das obras que aparecen no anexo de investimentos, algunhas demandadas en estes plenos municipais en determinadas ocasións e incluso en alegacións feitas ao orzamento. Agradezo que se recollan
evidentemente moitas destas partidas, pero sí que me gustaría que houvese dende logo unha maior planificación e que máis alá de nomealas literalmente, que se lles poña unha partida pequeniña, non, que se planificase, que se fixese de verdade, non? Durante o ano. É dicir, o mellor é mellor poñer que a senda peatonal, non me lembro agora, pero a senda peatonal que vai da ría de Barrañán a Sorrizo, en vez de aparecer con 15.000 euros, aparezca con 100.000, e posteriormente, cando veña o reparto, evidentemente, dos fondos que van chegar da Deputación, pois que se destina a decir, pois agora facemos esta actuación ao completo, non? Quero dizer, que se fixeran en unidades completas. Pero, bueno, máis alá disso, creo que as obras que aparecen aí, na súa maior parte, son necesarias. Sí que é certo que hai cousas, bueno, cando menos curiosas, no sentido de que aparecen orzamentos diferentes con respecto ás obras que aparecían no anexo de investimentos do ano pasado e as que aparecen nesto, que tamén me gustaría que se aclarasen. E eu, evidentemente, que espero que se fagan. E que non teñamos que vir o ano que ven outra vez con obras que xa viñen do ano pasado e do ano anterior e que siguen, evidentemente, no limbo sin que se lles dé a solución. Por a miña banda, non nada, gracias. Sí, bo día a todos. Despois dunha semana longa de traballo no Concello, e moitas gracias aos veciños por que se acheguen hoxe a este acto tan importante como é a aprobación do presuposto. Lástima que non se faga a outras horas, e agora, señor alcalde, que vai a asumir a participación cidadá, podía empezar a pensar en facer os plenos a outra hora máis axitada para que a xente pudiera vir. E por que non pensar en reabrir esa radio municipal que leva varios anos dende a súa chegada pechada e que tan boa e tan necesaria era precisamente para poder escutar e darlle voz aos nosos veciños. Un ano máis chegamos aquí, a este pleno de presupostos, sin o tempo nin a transparencia necesaria para poder preparar e estudiar o documento máis importante que aprobamos ano pasado, que é este orzamento municipal. Un documento que temos ao completo na nosa propiedade do martes pasado, ao mediodía. Señores do Partido Popular, dende este grupo temos ánimo de colaborar na configuración deste presuposto, de aportar nosas ideas, e levamos meses transmitindolles esa inquietude nas reunións que mantivemos, nas diferentes mocións, rogos e iniciativas que presentamos, e dixéronnos que no mes de outubro estaría aprobado este orzamento e antes que negociarían con nós. Pero atopámonos con ele unha semana antes do pleno e simplemente colleron algunhas das ideas que lles pareceron ben das nosas propostas, incumplindo ademais a obriga de ter aprobado antes do final de 2016 unha maioría absoluta importante e ademais delo 7 dedicacións exclusivas e 5 persoas de confianza. Vexan o que fan outros concellos con moito menos persoal, o seu servicio, menos dedicacións exclusivas, sacando o presuposto cando ten que ser antes do final do 2016. Se desexan negociar realmente os presupostos connosco, estou seguro de que podemos chegar a acordos e aprobar todos xuntos o documento. Chámenos con tempo, facilítenos a documentación de base e séntense a dialogar con nós sen medo. Señor Concelleiro de Economía, quero felicitar ao seu departamento, aos traballadores que antes e agora fan posible que o noso Concello reciba ano tras ano unha maior cantidade de ingresos. Fixémolo co traballo feito baixo o mandato de Regimiro Rodríguez na Concellería de Economía, tamén o facemos con vostede. Noraboa pola aplicación das sentencias que permiten que coa recaudación de 1,5 podamos crecer en máis de 3 millóns o noso presuposto. Gracias tamén polo seu talante e capacidade de diálogo. Conte con nós para seguir aportando as mellores que este Concello necesita, porque eu creo que ese é o camino. A preocupación é unha vez máis o plan económico que tenemos que desenrolar para este 2017 e que nos anunciaron ao final da comisión feita o lunes. Despois de ter incumplido outra vez a estabilidade presupostaria no 2015 e que supoño que volverá a ter restriccións no uso do remanente. E nos preguntamos como se vai a dotar económicamente a VPT prometida por sexto ano consecutivo aos representantes dos traballadores se non se presupostou nada para o desenrolo desta, de onde van a sacarse máis de 1.000 millóns de euros que teñen comprometidos para levar a cabo esa valoración tan demandada e que non poden usar o remanente. É algo que nos preguntamos e que debería contestar aqueles que lle prometeron os representantes dos traballadores deste Concello.
No capítulo de persoal, aínda que vostedes afirman que teñen claro o seu organigrama dentro do 2011, son todo bandazos, que ademais, baixo a miña humilde opinión, estiveron fora da legalidade marcada polo goberno do seu partido en Madrid. Gracias que a interpretación dos nosos técnicos é flexible na interpretación da famosa Lei Montoro e pode facer que se considere unha praza urxente e inaprazable de secretaria municipal para convertirse ao ano seguinte nunha de coordinador de servicios xerais, para pasar posteriormente a unha praza de viceinterventora. Por certo, todas as primeiras sen terse coberto nunca, esta derradeira que continua vacante. Eu me pregunto, toma urxencia inaprazable? Non está urxente inaprazable. O ano pasado consideraron tamén urxente inaprazable a creación dunha praza de técnico de inspección de tributos ou 5 prazas opereiros de protección civil. A primeira sigue sen cubrir e as 5 prazas de protección civil as amortizan neste exercicio. Toma urxencia inaprazable. Este ano, a ocurrencia son as xefaturas de área, chegando a dotar económicamente, por exemplo, a xefatura do urbanismo económicamente por riba dos habilitados nacionais. Supoño que no momento que esta persoa tome posesión, irá aos plenos asesorarnos e asumir a responsabilidade do mando desta santa casa, xa que probablemente sexa a persoa mellor pagada. No tema das remuneracións políticas, supéranse ano tras ano. Son un saco sen fondo, dedicacións exclusivas e persoal de confianza. Moi por riba, como decían os nosos compañeros, de concellos similares, limítrofes con características prácticamente similares. 7 dedicacións exclusivas e agora 6 persoas de confianza parécenos excesivo. E ainda se fose para mellorar a capacidade do concello, poderíamos entender. Pero para darle un salario aos amigos non pode ser así. O goberno suspende no seu traballo ao Concelleiro de Participación Cidadá, un suspenso máis que merecido, por outra parte, e o manda a acarretar papéis e recibir avisos a obras, o igual que fixo co antigo Concelleiro de Emprego. E pasa a levar personalmente a Participación Cidadá. Espero que este máis disponible para os veciños que está habitualmente, señor Calvero. E para ello necesita un asesor novo pola complexidade da xestión dos fondos europeos. Supoño que isto significará que para este posto de asesor virá unha persoa moi preparada no tema e con capacidade de xestionar os fondos europeos, ou simplemente unha justificación do Partido Popular para darle unha salida laboral a un membro da súa lista electoral, señor alcalde. Sexa decente e utilizo os asesores con xente que poida asesorar, e non utilizo os cartos do bolsillo de todos os que vivimos aquí como unha axencia de colocación de militantes do Partido Popular. E se quere potenciar a participación cidadá, como decía antes, comece por reabrir a radio municipal, o que lle pase, ten medo aos veciños e prefire esconderse tras locutores con entrevistas acordadas e pagadas. Señores do Partido Popular, no ano 2010 o gasto corrente de servicios do Concello de Arteixo era de 8.900.000 euros. Este ano é de 14.876.000 euros, case o doble. E a interventora advirte ano tras ano que sería necesaria unha contención de dito gasto se non queremos perder a capacidade inversora en anos venideros, xa que a este ritmo, se non conseguimos ingresos atípicos, podemos nos atopar con exercicios que entre gastos de persoal e gastos correntes consumamos os ingresos que recibimos, algo que sería desastroso para a nosa capacidade inversora, nun concello que necesita cada vez máis servicios. Outro dos aspectos inaceptables é a falla de rigurosidade na concesión de subvencións nominais, que se dixo por parte dos meus compañeros, que despois dun informe demoledor no exercicio pasado, longe de correxila, aumentámola a 854.300 euros. Cando a lei estatal de subvencións fala de establecer mecanismos de concurrencia competitiva para o acceso ás subvencións e a utilización das subvencións nominais en situacións excepcionais, xusto ao revés do que fan vostedes aquí. É o terceiro ano que a interventora advirte desta cuestión e volve a informarlo desfavorablemente, polo que terán que tomar medidas se non queren ter un problema gordo en riba da mesa. Ademais de que os grupos da oposición pedimos na comisión Roluns que se nos facilitasen as memorias ou convenios que justificaban ditas subvencións e as cantidades que en moitos casos aumentaban, donde, por lo menos a nós, dentro do Departamento de Asuntos Económicos, informóusenos de que non tiñan nada para mostrarnos. E, polo tanto, se é así, isto é debido á valoración persoal do alcalde que decide a quen e canto se lle dá a cada un, sen documento justificativo que avale dita decisión,
E incluso pasan cousas curiosas, que pode ser unha mesma persoa teña unha empresa que xestiona un contrato de servicios en Arteixo e ao mesmo tempo ostente a presidencia de dúas asociacións diferentes que reciben estas subvencións nominais. Curioso, non? Que cousas ten este grupo de goberno? Cal é a justificación, señor alcalde? Portar a escarapela do Partido Popular nas bases electorais? Señores do Partido Popular, neste ano 2017 volven a presentar unha batería importante de liquidacións nas obras realizadas en anos atrás e o noso grupo se pregunta. Un concello que conta cun nutrido grupo de arquitectos técnicos, enxeñeiros, aparelladores, etc., e gaste unha verdadeira barbaridade en externalizar os proxectos de redacción e de construcción das nosas inversións. Como pode ser que todas as obras teñen esas cuantías de liquidación? Algo nos estará a facer ben para que sempre teñamos que acudir as liquidacións para as obras realizadas. Señores do Partido Popular, levamos advertindo dende fai tempo que se está a destinar os cartos do noso concello en competencias directas da administración autonómica que evita invertir no noso territorio, como é o caso dos centros educativos dependentes da Xunta de Galicia, con inversións que exceden o mantemento e conservación do que temos competencia e que en algúns dos casos nin tan sequera eso. E aparecen fiscalizadas en contra por parte da interventora municipal. Teñan en conta as responsabilidades que asumen por sacarlle as castañas do fuego a unha Xunta de Galicia que racanea fondos a un concello como o noso e sexan conscientes de que poden estar incurrindo nun delito por tal actuación. Nun delito. Poderíamos falar dos múltiples fraccionamientos dos contratos prohibidos por lei. Contratos de 200.000 euros que se convirten en 400.000. Gratificacións injustificadas a traballadores de certos departamentos. Pero iso é materia de outras administracións que semella que aquí non ven o que sucede e non actúan como debería de ser oportuno. En materia de inversión, temos que agradecerlle un ano máis ao concelleiro de Obras que escoitase algunha das nosas peticións, como o recambio da construcción de fibrocemento no barrio novo de Pastoriza, ou outras peticións múltiples como a abolición de parques infantiles, a futura zona de Lecer que empezan a aborar na zona de Catuxa, os plans de mobilidade e accesibilidade, dotar de servicios a parroquia de Chamín e os seus vecinos que levan moito tempo pedindo, pero lonxe da alta capacidade inversora do noso concello, con esas inversións que valoramos positivamente, que creemos necesaria. Os presupostos en xeral son continuistas e non recollen ningún tipo de novidade naquelas materias no que o noso concello ten un maior déficit. En materia de urbanismo, seguimos sin plan xeral e presuposto unha cantidade, non sei moi ben para que se de todos coñecido o señor Castro que non queren desenrolado. Eso sí, este ano non temos subvención nos nosos ingresos pola súa grave xestión. Sen ideas en emprego e promoción económica. Deberían contarle os cidadáns por que aumenta a partida do obradoiro de emprego de 240.000 a 300.000 euros se a realidade é que o ano pasado dos 240.000 euros orzamentados, 100.000 os declararon inmovilizados e 240.000 restantes. Contelle, señor alcalde, canto gastou nos obradoiros e canto derivou outros conceptos, señor Amado. Nin 20.000 euros se gastaron en esta materia, señores do Partido Popular. Eso sí, no periódico queda moi ben dicir que se aumenta de 240 a 300.000 euros a partida para obradoiros de emprego e logo se gasta menos de 20.000 e se dedica o resto a derivalo a festas e outras cousas. En turismo, simplemente desistir. Empezaron fortes no 2011, dicindo que era unha das grandes apostas do Partido Popular que a chegada de Calvero ao goberno. Inventaron iso do turismo industrial e ahora mesmo nada de nada. Un concello con unhas altas posibilidades de atraer turismo renuncia a facer políticas nese senso, completamente vacío. Señor Amado, que sucede coa UMIC? Nun momento no que aumentan significativamente os problemas dos consumidores, por que reduce a débil partida de 4.000 euros do programa de consumo a 3.000? Por que non desenrola comprometido en pleno ante unha moción nosa onde se comprometía a darlle un maior pulo á Oficina de Atención ao Consumidor e as múltiples actividades que se poden realizar dende ela? Cara aos consumidores e tamén cara á educación dos nosos rapaces, que, por certo, eu creo que deberíamos facer un esforzo nese sentido para que se faga un consumo responsable e, como tiña comprometido, lle pido que faga un esforzo por traballar ese tema. Nada novo en servicios sociais, salvo agradecer ese aumento na partida da axuda a domicilio. E a pesar de que lle pedimos, o fixemos incluso por escrito, que fixesen cambios na ordenanza de emergencia social, que actuasen tamén contra a dificultade de acceder ou manter a vivienda
neste Concello, sen un sistema de comedor social que presupostan por terceiro ou cuarto ano consecutivo, sen desenrolalo e como justificación da súa mala conciencia única exclusivamente. E iso que lle propuxemos que fixesen mediante bonos comedor, ou que puxesen en marcha unha lavandería a domicilio para xente que necesita. E por outra parte, creo que deberían empezar a traballar con políticas transversais codo a codo con emprego, xa que Arteixo carece de boas políticas transversais para que a mellor política de loita contra a exclusión, que son as políticas de emprego, cheguen os que máis necesitan. Inexistente a Dirección Política de Medio Ambiente. Xa o dixo o seu concelleiro, debe ser todo competencia da Xunta de Galicia e nos limitamos a cuidar parques, xardíns e desbroces variados. Señor Merelas, cree que sigue merecendo a pena a súa dedicación exclusiva? Este ano non me vou a parar moito en educación, simplemente decir que necesitamos mellorar, necesitamos meter novos proxectos dentro deste departamento e teña valentía, faga caso da proposta do noso grupo da construción dunha nova escola de música ou incluso unha auténtica casa de música. Teño ahora mesmo a súa disposición na unidade que fai pouco acabamos de desenrolar un edificio, unha posibilidade de un edificio, un suelo maravilloso para poder facer unha auténtica casa da música e dotar ao Arteixo dunha auténtica escola de música e danza, que eu creo que é unha das cuestións que deberíamos de poñer en valor. E volvo a repetir, potencio o programa Ponte dos Pozos, non o equipamento e mantemento tecnolóxico, o programa Ponte dos Pozos. A necesidade de levar a educación á excelencia, de ser marca, que o noso Concello sexa marca no resto do país, no resto do mundo, con sistemas novedosos para aplicar na educación. Eu creo que aí está a clave de ser referente nesa materia. A estrella, sen dúbida, da súa xestión son os servicios de limpeza, mantemento, electricidade, saneamento e traída, no que o gasto ano tras ano se dispara. Me gustaría facer un simple comentario por lo que sabe todos os días na prensa. Ese falso milagro da municipalización da auga, na que pasamos de ter unha empresa mixta a ter varias empresas privadas contratadas. Unha abre zanjas, outra repara, outra desatasca, outra da asistencia telefónica. E os novos traballadores municipais, antes empregados a empresa mixta, supervisan e controlan. Eso sí, o gasto disparase e as facturas dos usuarios multiplicáronse por 2 e incluso ata por 3 en algúns casos. Falsa municipalización. Falsa municipalización. Resulta preocupante a falla de política cultural neste Concello, quizás o departamento máis agredido por parte do Partido Popular. E que o presuposto chega a ser o mesmo ano tras anos, mentres que en materia de deportes se presupostan máis de 2,5 milóns de euros, en cultura se orzamenta pouco máis de medio millón. E non detectamos nos presupostos algunha desas actividades que lles propuxemos durante este ano 2016 que dixeron que incorporarían. Eso sí, para festas non hai recortes. De case 350.000 euros, e iso que a feira histórica organizan outros, e o ano pasado as festas do Santiago foron calamitosas. Un saco sen fondo para Nadal, Carnaval, etc. Un ano máis volve a esquecerse do barrio das Carballas e do Alto Arteixo. Despois de que lles mentisen os cidadáns no suplemento de crédito do ano 2015 en víspera de eleccións locais con inversións que nunca se realizaron e que neste orzamento volven a esquecer. Xa para rematar, pediríalles que o ano que ven fixesen uns presupostos máis sociais, ligados aos problemas reais da xente, que no caso de arriscar o límite do cumprimento das leis foran para dotar os nosos cidadáns dunha maior cobertura social, duns mellores servicios de conciliación e dunha maior promoción económica de emprego. Nesa línea estará o Partido Socialista, na que dará o seu apoio e, por suposto, a colaborar en todo o que poidamos. Nada máis, moitas gracias. Bos días a todos e a todas, moitas gracias. Comenzamos destacando que este ano o presuposto ascende a cantidade de 33.800.000 euros. Sube 2 díxitos con respecto ao ano anterior, aproximadamente un 11%.
Arteixo está crecendo e este presuposto está vinculado ao crecemento económico e social. Suben os ingresos non porque aumenten os impostos, sino porque a actividade crece. É un presuposto prudente en materia de ingresos e responsable en materia de gastos, o cual desemboca nun equilibrio presupuestario, que é a combinación de sostenibilidade con crecemento, e sostenibilidade tamén é sinónimo de prudencia. E non é un titular no noso Concello, pero si hai que salientar que non hai débredas. Temos superávit e tamén remanente. Isto é importante, xa que en moitas administracións locais os intereses da débeda lévanse un mordisco importante do seu presuposto de ingresos. Dito isto, temos que sinalar que o desenrolo de executoria presupuestaria do exercicio 2016 certificou que as previsións en materia de ingresos do pasado ano foron prudentes, xa que a súa proxección ao final de exercicio, vendo a liquidación do terceiro trimestre, estímase en un incremento de 3 millóns de euros. E de isto partimos para formular os presupostos do ano 2017. Vamos a falar un pouco do presuposto de ingresos e logo desenvolveremos o de gastos. En materia de ingresos manifestouse un bo comportamento, xa que o desempeño da recadación tributaria comportouse de forma excelente no que se refire a que a recaudación líquida a finais do terceiro trimestre era o 100% dos dereitos recoñecidos. É dicir, o facturado era o cobrado. E o cobrado a 30 de setembro case o 90% do que se pensaba recadar ao final de ano. Un alto porcentaxe da recadación provén dos ingresos da industria, pero isto non é por aumentar os impostos, sino por actualizar os padróns fiscais e tamén o crecemento da actividade económica. Que cada contribuinte pague o que ten que pagar en virtude da normativa reguladora. En definitiva, non é lesivo para as familias e tampouco para as empresas cumpridoras. Para o ano 2017 medraremos na recadación e aumentará o padrón e, por tanto, o ingreso corrente. O de espectadores inmobles que tiñan que tributar e non estaban tributando. Preveemos tamén ingresar máis por imposto de actividades económicas. Aquí entendemos que a súa xestión e comprobación redundará en maiores entradas. O resto, a plusvalía e a rodaxe, esperamos que teñan un comportamento similar ao do pasado ano, a pesar das baixadas impositivas que se efectuaron ao longo do exercicio 2016 e que entraron en vigor a principios deste ano 2017. Evaluamos que se compensarán co aumento de operacións no caso da plusvalía e do parque no caso de imposto de vehículos de tracción mecánica. En canto á imposición indirecta, o ICIO fundamentalmente, vaticinamos que, aunque baixe sensiblemente o seu ingreso no presente exercicio, sí que se apuntalará o devengo pola construción do poliduto ao porto exterior, e cegais tamén pola ampliación de algunhas industrias instaladas no polígono. Si iso é así, e así tamén, e aquí presupuestamos prudentemente. No que se refire a outra parte dos tributos, é dicir, tasas e outros, cabe salientar a recadación que se está levando a cabo pola tasa por aproveitamento do dominio público local, a que pagan as empresas explotadoras de servicios e suministros, transportadoras e suministradoras, que teñen unha facturación asociada no noso término municipal, as que tributan o 1,5% dos ingresos facturados no municipio, que é a nosa ordenanza número 26. E aquí, mediante comprobacións, detectouse que estaban tributando importes moi inferiores aos que correspondía tributar. Aumentamos considerablemente a recadación no ano 2016 con respecto ao ano 2015. E establecemos unhas previsións de incremento por o exercicio 2017 con respecto ao ano 2016 en aproximadamente 3,5 millóns de euros, debido ás actas de conformidade que xa temos asignadas. Convén subliñar que o Tribunal Supremo acaba de darnos a razón para aplicar a nosa ordenanza 27
e así gravar a utilización do dominio público local e poder fixar a retribución da utilidade que lle proporciona aos contribuintes, incluindo o valor das infraestructuras. É dicir, a maior rendimento, maior tributación. E xa como última reseña do presuposto de ingresos, no referente aos ingresos presupuestarios, queremos ser prudentes e no capítulo de transferencias mantemos as mismas magnitudes para o ano 2017, a pesar de que vaticinamos incrementar a recadación, e, polo tanto, o importe das transferencias correntes, que están en función do esforzo recaudador de cada administración local, aumentaría esta misma. Bueno, e xa con isto, compre pasar a comentar o presuposto de gasto. Aquí podíamos comenzar facéndonos a seguinte pregunta: que era Arteixo fai 10 anos, que é Arteixo agora e que queremos que sexa Arteixo? O noso concello está crecendo. Temos en torno aos 32.000 habitantes, a punto de adiantar a Carrada, e queremos seguir crecendo e alcanzar os 50.000. Xa somos casi unha cidade intermedia, por poboación e por recursos económicos. E en proporción a este crecemento, necesitamos unha estrutura administrativa para acelerar os procesos de inversión, para dinamizar os procesos productivos e a concesión de licencias de actividade. Temos que dar resposta a isto, e por iso queremos reorganizar as concellerías, tendo en conta as novas demandas. Estamos municipalizando servizos como a auga, tentamos as basuras, temos os polígonos. O capítulo 1 no noso concello ten unha ratio considerada equilibrada para as entidades locais, aunque queda un proceso de racionalización que desemboque nun aumento da ejecución. Neste presuposto contemos masa salarial e deixamos a porcentaxe respecto ao total presuposto e respecto tamén ao exercicio anterior. E por iso temos que ter un IRPT como a dos grandes concellos. Isto é, por áreas e por servizos. Nós estamos seguindo o camiño marcado no organigrama que xa se aprobou fai 5 anos. E de aí que en este ano 2017 dotemos as áreas que xa estaban recollidas naquel mandato. E partindo de aí temos un ano para aprobar a nova RPT con servizos, negociados, seccións, é dicir, adaptando as retribucións á realidade dos postos. Hai un compromiso decidido de aprobar en este exercicio a VPT e, polo tanto, iniciar a súa implementación no presente ano. Arteixo está crecendo, ten moitas demandas que respostar, e para iso é necesario persoal. E para iso, mentras non suba o capítulo 1, faremos o imprescindible na dedicación de recursos humanos. Capítulo 2. Gasto corrente. Este capítulo é a fotografía dunha cidade en crecemento, pero incluso así baixa con respecto ao total do presuposto. É dicir, que se o ano pasado de cada 100 euros de presuposto iban 46,5 aproximadamente para gasto corrente, este ano van 44. Por lo tanto, este ano adelgazamos máis o gasto corrente con respecto ao total presuposto. Vamos na liña de sostenibilidade. E iso é positivo, xa que o aumento dos ingresos vai fundamentalmente á inversión. Este capítulo sirve para atender as necesidades habituais de mantemento, conservación e reparación, e o seu incremento ven dado polos maiores servizos asumidos, que levan aparellado un maior gasto, apertura de novos centros municipais, parques, instalacións, pero tamén sabemos que é necesario traballar pola súa contención e eficiencia. Grazas ao aumento da recadación, subimos a cantidade para o programa social. A Asociación Estatal de Servicios Sociais considera pobres en inversión social os concellos cuyo presuposto en servicios sociais sexa inferior ao 60% da media, e a media foi de 60,15 euros no exercicio anterior. Pois ben, nós queremos mostrar a nosa sensibilidade social e aí van máis de 95 euros por habitante, cando outros, casi limítrofes con nós, e prácticamente o mesmo número de habitantes, adican en torno aos 30.
Dentro deste montante, cabe salientar o incremento da partida do SAR, agora 1 millón de euros. Emerxencia, actividades sociais, educativas e deportivas, axudas ás entidades. Sabemos que temos que facer fincapé na continuidade e mellora da cohesión social, non mermar as cantidades asignadas, sino tentando aumentadas. É dicir, ningún recorte e máis apoio. E mesmo apoiándonos nas asociacións como política complementaria dos servizos. A administración local é a administración máis cercana ao cidadano e somos prestadores de moitos servizos. E por iso, e por as demandas da poboación, estamos actuando en educación. Queremos que os nosos nenos e xoves gocen das instalacións axeitadas, de actividades educativas. Aumentamos escolas infantís, aumentamos as axudas para que as familias poidan levar os seus nenos ás garderías. Hai un apoio decidido para actividades extraescolares e escolas deportivas, axudas ao comedor, AMPAs e tamén para a escola de música. O emprego. O emprego, si ben nós non temos competencias en políticas activas, pero tampouco podemos vivir a marxe desta lacra, deste principal problema socioeconómico. Estamos materializando actuacións tales como axudas á creación de empresas, apoio a autónomos, cursos de formación, obradoiros. No plan Novo Arteixo hai medidas importantes destinadas á revitalización comercial e incentivos á creación de emprego. Aquí queremos actuar de maneira decidida. É unha obriga ética e un compromiso moral para paliar a taxa do paro. O resultado, baixou o número de parados, pero ainda son moitos. Pero vamos descendendo con tendencia consolidada e estructural. Tamén aumentan os créditos presupuestarios de transferencias correntes e de capital, debido ao aumento das axudas á mobilidade dentro da emerxencia social. Aumento do plan PIE dos cursos de emprego, incremento de axudas ás familias para as garderías, aumento de axudas para o mantemento de equipos tecnolóxicos, aumentamos a dotación para a banda de música, axudas aos clubes deportivos ou a entidades sin ánimo de lucro como a Garimo. En definitiva, fortalecemos o capital social de Arteixo. Xa para rematar, outro capítulo. Para moitos, o máis demandado. Dentro do presuposto de gastos, as inversións. E tamén derivado da mellora recaudatoria, fai que poidamos subir o curso de inversión ata máis de 7 millóns de euros. Este é o presuposto donde máis cartos se dedican para a inversión na historia do Concello de Arteixo. É a transformación do diñeiro en infraestructuras de todos, que responden ás necesidades dos vecinos. E como necesitamos e nos piden obras e infraestructuras, precisamos terreos para executar. Por iso, podemos dividir o capítulo 6, as inversións, en grupos de infraestructuras. A primeira, adquisición e expropiación de terrenos. Primeiro adquirimos e logo dotamos de infraestructuras. Esta partida destínase a todas as parroquias do termo municipal. Tamén requiren inversión en infraestructuras os servicios ambientais, como o abastecemento e saneamento. E aquí dótase outra partida importante. A mobilidade e a accesibilidade. Presupuestamos para mellorar o asfaltado da rede de carreteras, creación de rotondas, para mellorar a seguridade vial. Temos actuacións no Paseo do Santuario e a Rúa da Igrexa en Pastoriza, as eiras en Meicende, zona da Escola Infantil en Vilarrodís, plan específico de accesibilidade para Solimar, para eliminar barreras arquitectónicas. Queremos potenciar a mobilidade peonil con inversións en sendas peonís en varias zonas de Arteixo, Oseiro, Vilarrodís, Meicende, as parroquias de Lañas, Barrañán, Morás, Loureda, Pastoriza e Chamín. Outras infraestructuras como a mellora e incremento da rede de centros sociais, en Suevos, Alagoa, Lañas e Frear. Tamén para equipamentos deportivos, campo de fútbol de Pastoriza, Arteixo e tamén en Suevos. Paseos fluviais, dende o rego da Bidueira en Candame ata o seu encontro co río Bolaños no centro do núcleo de Arteixo, e dende o cruce de Sabón, marxes do río Xixero, ata a Escola Infantil de Vilarrodís.
tamén para parques infantís e zonas de ocio, como poden ser os campos da festa. Necesitamos cada vez máis este grupo de infraestructuras debido á nosa demografía positiva. Arteixo, Oseiro, Vilarrodís, Campo da Feira de Meicende, Monteagudo, Chamín e Centro de Interpretación do Mar en Sorreza. Pois ben, estas son as liñas maestras do presuposto correspondente ao exercicio 2017. É un presuposto prudente en canto a previsión de ingresos, responsable en canto a gastos e solidario en inversións. En definitiva, un mecanismo de axuda a máis actividade económica. Nada máis, moitas gracias. Un poquito más breve, ¿no? La segunda intervención. Sí, moi breve, moi breve. Está todo cociñado. Esperemos que a súa intervención, alcalde, tamén sexa igual de breve. Vamos, imos poñero ben. Gracias ao concelleiro de Facenda por non a nós, sino aos poucos veciños que os estamos no salón de plenos, pois puideron ver alguna explicación por parte do goberno de por que estes ingresos e de por que estes gastos e un pouco a liña que pretende seguir. Ben, é certo que é un orzamento prudente, pero a prudencia cada persoa marca como e onde está o límite da prudencia. Nos dixemos na nosa intervención que para o noso capítulo de gastos, pois desde logo incluirían algunhas cuestións que non están neste orzamento recollidas e que vostedes xa teñen destes anos anteriores como propostas que presentou este grupo. Do capítulo de investimentos xa dixemos que estábamos totalmente de acordo, basicamente porque son obras necesarias e é certo tamén que algunhas delas foron demandadas xa non só por este grupo, sino tamén polo resto dos grupos e compañeiros da oposición. E tamén recoñecerle no concelleiro de Facenda que a boa recaudación tamén ten vostede parte de culpa, non? E felicitalo porque desde logo cambiou bastante con referencia á anterior concelleira de Facenda e xa ademais de falar, como decía o compañeiro do Partido Socialista, do seu talante en modificar algunhas cuestións de diferentes ordenanzas, non? As críticas que fixemos os tres grupos da oposición non son críticas, hai unha crítica política, pero desde logo hai unha crítica que tamén vai relacionado con algo que non nos inventamos, non? Vostede falaba de que Arteixo ten que crecer, debe seguir crecendo e creo que todos estamos de acordo, pero sin ningunear tampouco que están dicindo en diferentes exercicios presupuestarios, tanto a interventora como a técnico de persoal referente a esa estrutura organizativa que, repito, con esa creación de xefaturas de áreas que vostedes se sacan da manga sin ter en conta que a valoración de postos de traballo está sin rematar, non? E iso non lo decimos nós, o din as propias responsables de intervención e de persoal. Por outro lado, referendo que vostede di do capítulo 2 de gasto corrente, alégrome que recoñeza que de alguma maneira hai que poñerle xa un pouco de freno a este desfase continuo que hai, pero é certo tamén que hai maiores servicios, pero tamén é certo que cada día hai máis persoal. E cando hai máis persoal, eu entendo que é persoal máis que capacitado e suficiente para non ter que estar constantemente contratando servicios a empresas externas cando realmente temos unha plantilla de persoal máis que abundante para facer esas tareas. Creo que falaba vostede de que tiñamos dous polígonos. Temos un polígono e unha leira. Unha leira totalmente abandonada, a monte,
e aproveitando pois esta intervención tamén rogarles que lle dean unha solución, que falen cos seus compañeros da Xunta e que se eles non dan solución, pois que nos permitan entre todos aquí de todos os grupos da oposición e da corporación, pois seguramente encontraríamos algunha saída pois ao que decía antes, unha leira totalmente a monte durante tanto tempo, non? Por outro lado, nos fixemos 3 ou 4 preguntas que supoño que o alcalde o contestará nos seus 5 minutos prometidos de intervención acerca de a diferencia que hai entre a inversión da rotonda de Sorrizo, que ano pasado tiña unha partida de 30.000 euros e este ano 50.000, porque o mobiliario para o centro de formación ano pasado se lle dedicaban 150.000 euros e este ano 240, ainda que le preguntábamos ao Consello de Facenda, supoño que o alcalde tamén saberá o porqué. E despois reiterar a nosa pregunta de cales van a ser as funcións do concelleiro que hasta agora era o concelleiro de participación cidadana. En todo caso, esperamos resposta a isto e decir que evidentemente respeten tamén un pouco a opinión dos grupos da oposición, porque desde logo dende este grupo sempre son críticas constructivas, non son en ningún caso ataques, e molesta bastante cando unha persoa está intervindo pois ver a un dos concelleiros que somos de sempre do Partido Popular corriéndose, non? Entonces tamén pedirle un pouco de respeto e por a nosa parte decir que o noso voto vai a ser a abstención. Gracias. Ben, bo día a todos e todas. Ben, despois das eivas que detectamos nos no orzamento, no documento, e as necesidades que ten Arteixo, vou pasar agora a comentar os proxectos que creemos que debe ter un Arteixo de futuro, non? E un pouco tamén que siguen sendo ou van a mesma liña que as eivas que detectamos xa no ano pasado e que tamén propuxemos. En principio, creemos que Arteixo debería contar cun plano de emprego serio e propio para persoas desempregadas de longa duración, con especial atención a aquelas que non teñen xa prestación. Faríase cunhas bases consensuadas e con criterios claros, públicos, de selección. Un programa de bolsas de prácticas en empresas para persoas tituladas en ciclos formativos, licenciadas universitarias ou xente nova tamén sin experiencia laboral. Unha bolsa de aluguer de locais comerciais e industriais. Moita xente emprendedora non pode pôr en andamento as súas iniciativas por mor dos altos prezos dos locais comerciais e das naves industriais. O Concello debería articular un banco de locais a prezo taxado con medidas de dinamización do mercado e tomar a iniciativa de presionar a Xunta a rematar e pôr en funcionamento o polígono de Morás, onde o Concello debería xestionar a posibilidade de dispor de solo industrial. Unha renda social mínima. Moita xente hai en risco de exclusión social nestes momentos, por causa da gravísima crise económica que non rematou. As axudas Risga teñen unha tramitación moi lenta e cando chegan xa o Concello tramitou varias axudas de emerxencia. Propomos que o Concello cree unha renda social para as situacións de emerxencia e que vai acompañada dun plano de formación coordinado cos diferentes departamentos municipais, cuns criterios claros e transparentes de concesión. Un programa de bolsas de aluguer a prezos taxados para menores de 35 anos,
que contribúan a xente nova con traballo para se independizar. A realidade económica demostra que a precariedade do traballo impide que a pouca xente nova que non tivo que emigrar salarios moi baixos e que non lles permite acceder a unha vivenda. Un programa lúdico festivo para a mocidade en horario nocturno sería unha actividade a desenvolver ao longo do ano. En primeiro lugar, habería que facer unha convocatoria pública para a presentación de propostas, cursos, concertos, soldadoiros, roteiros, actividades deportivas. Todo isto teria que ter a implicación de entidades, colectivos, grupos de mozos e mozas, etc. Un programa dirixido a familias e comunidade escolar para a prevención da drogadicción, alcoholismo e ludopatías vinculado ás novas tecnoloxías, que están sendo moi importantes. Programa socioeducativo con actividades ao longo do ano para escolares e xente adulta sobre tratamento e prevención da violencia de xénero. Creemos que a recuperación do Dora Vázquez é moi importante, que viña sendo convocado desde o ano 2003 pola Consellería da Muller, en no cal uniábanse artigos do Pintón. Este goberno local renunciou á súa convocatoria. Facer un mapa de contaminación do Concello de Arteixo con carácter lumínico, acústico, de especies invasoras, etc. Para desta maneira marcar as actuacións que levan adiante nos vindeiros anos. Establecemento dun plano de protección dos espazos naturais de Arteixo. Un transporte público circular no Concello de Arteixo para o conxunto da población e para a accesibilidade ás distintas partes do Concello, coordinado cos horarios do transporte a outras demarcacións municipais. O transporte público é moi deficiente na maioría do Concello e nulo noutra parte moi importante dele. Programa de normalización lingüística. O uso da nosa lingua entre a xente nova é dramático. O Concello de Arteixo non pode só actuar a nivel interno, mais ten que promocionar o uso do galego na súa populación. O Concello ten de pôr en andamento actividades para mellorar o uso e prestixio da lingua entre adolescentes e xente nova. Un incremento do investimento de promoción cultural, apoio aos xóvenes artistas arteixáns e arteixáns, locais de ensaio para grupos, xornadas sobre patrimonio e memoria histórica, apoio a traballos de investigación sobre a historia de Arteixo e das súas xentes. Turismo. Insólito que baixe o orzamento. Estamos vendo como moitos concellos da nosa contorna están incrementando a actividade e as iniciativas para promocionar o concello e as persoas que viven e traballan no seu concello. Promoción de produtos locais. As últimas entradas na web son de xullo, como xa dixo Silvia, e falla persoal de iniciativas políticas de dinamización. Programa de mobilidade e accesibilidade nas instalacións de ocio e deportivas. Non se teñen en conta nos deseños as persoas con diversidade funcional e moito menos a nenos e nenas. Nos parques, no mobiliario público, etc. Necesidade urxente da construción dunha casa da mocidade, onde entidades, colectivos, grupos de mozos e mozas poidan partillar espacios e experiencias e, sobre todo, onde poder acudir a actividades, obradoiros, teatro, música, etc. A poboación total entre 10 e 19 anos é de casi 3.000 persoas e de entre 20 e 29 outras tantas. Non chega ben a 3.000, pero anda de cerca. Ludoteca. Os temas de conciliación e nenos e nenas en Arteixo son un auténtico desastre, e iso a pesar de ter unha taxa de natalidade elevadísima e unha comunidade educativa que ronda 3.324 persoas entre 0 e 9 anos. E para rematar, un aparcamento para caravanas na contorna de algunha das praias do concello. Nada máis. Muy rápido, e todo debido a que, ademais, a intervención do concelleiro de Economía, de que
entrada, que será a explicación dos presupostos que debería vir antes das nosas intervencións, porque non solucionou, non fomentou o debate con datos que xa coñecíamos para aqueles que estudiamos os orzamentos. Eso, evidentemente, eu creo que se debería ter feito antes das nosas intervencións, posto que, ao final, con a intervención xa establecida, non contestou, como é normal, absolutamente a nada do que comentamos, e, por lo tanto, prácticamente non hai nada novo que aportar, simplemente 4 ou 5 pinceladas, e logo, se vostede contesta, tampouco vamos ter posibilidade de debatir, porque o debate non existe. Só deixar 4 ou 5 pinceladas. Unha, decir que eu tamén creo, así como outros anos, a prudencia nos ingresos non era tan importante, creo que este ano pode ser que sí que se cumpla o principio de prudencia. Eso sí, temos que ter en conta que este ano se incrementa moito o presuposto por as partidas que vamos a recibir, por parte dos atrasos do medio, e, por lo tanto, o ano que ven, pois, hai parte deses ingresos non van a chegar. Se ben é certo que se poden conseguir novos ingresos por outro lado, pois, se non fose así, pois, o presuposto podería disminuir o ano que ven cando xa non cobremos esos atrasos, e, por lo tanto, tamén hai que ter prudencia con este tipo de cuestións, non? Decir que, por exemplo, a partida, cando falamos da partida da UE, o tema de persoal, decir que deberíamos de analizar o que pesaba os sueldos dos nosos traballadores municipais fai uns anos e o porcentaxe que tiñan no presuposto, que probablemente estuera por encima do 30% do este por debaixo deste 0,20 e pico, e, por lo tanto, tamén hai que ter en conta este tipo de cuestións, posto que volvemos a falar desa famosa UEPT tan necesaria, e tamén seguir dotando o noso Concello do persoal que se necesita. E logo deixar 4 ou 5 pinceladas que poden tamén servir como algo para utilizar. Creo que deberían de utilizarlo para saber un pouquinho tamén para onde van as cuestións. Se comparamos os porcentaxes do presuposto do ano 2010, o último presuposto antes da chegada do Partido Popular ao goberno, podemos corrixir alguna serie de cuestións, non? Se no ano 2010 o porcentaxe que se dedicaba á seguridade da orden pública era do 5,37%, agora estamos no 3,9%, o sea que estamos invertindo moito menos unha cuestión que ahora mesmo preocupa e moito os nosos cidadanos. Por lo tanto, temos que buscar a forma de dotarnos de maior persoal e maior presuposto en materia de seguridade e orden público. Cuestións como a asistencia social primaria pesaba no ano 2010 o 9,33% do presuposto e agora pesa o 8,8%. Por lo tanto, se dedica un porcentaxe moito menor á asistencia social primaria neste ano. Cuestións que eu creo que xa son incluso hasta sangrantes, como decía anteriormente. No ano 2010, o peso de cultura era o 3,8% do presuposto e agora é do 2,7%. E, por lo tanto, algo haberá que facer para mellorar este tipo de cuestións que creo que ahora mesmo son importantes para dotar tamén a Arteixo desa vida que necesita. Cando se fala moitas veces de cultura e de educación, tamén se fala de fixar poboación, de que a poboación tamén xenere os seus propios mecanismos de asociación, e precisamente eu creo que non só se pode quedar no deporte, senón tamén de favorecer a que haxa unha maior implantación da sociedade en materia cultural e asociativa nesa línea. Por lo tanto, lles pido un pouco máis de pulo, un pouco máis de inversión de cara ao presuposto do ano que ven en implementar novas políticas que actúen nesa línea. E simplemente tamén decir que o gasto corrente, porcentaxe, pode ser que baixar un pouco. A realidade é que sube de 14.200.000 a 14.900.000, e tamén falábamos que no ano 2011 empezar era de 8 millóns, por tanto, casi é o doble. É importante tamén facer un pouco de control neste tipo de cuestións que poden facer, como decía anteriormente, que se o Concello non se atopa con ingresos atípicos, como
ano tras ano, gracias a Dios, vamos recollendo, poderemos atoparnos en capacidade inversora. Eso sería unha lacra para un concello como o noso, que ten moitas posibilidades, pero tamén ten unhas amplias deficiencias en canto aos servicios dos nosos cidadáns. E por último, xa, decirles que non chega só con que o concello teña capacidade económica. Hai que intentar convencer a todas aquelas administracións que ahora mesmo o goberno do Partido Popular, a autonómica, o Estado, que invirtan al Teixo, posto que o abandono que nos está sometendo tanto o Ministerio con cuestións tan importantes como o desenrolo do tren a la Costeira, como a liberalización da peaxe que tanto pedimos, cuestións que evidentemente que a Xunta de Galicia non efectúa, como é novas inversións en educación ou en sanidade. Eu creo que debe de ser tamén unha cuestión que faga que o Partido Popular tome medidas antes ao todo o que están facendo os dirigentes do Partido Popular a outros niveis. Bos días a todos. Pois eu quería empezar a miña intervención primeiro agradecendo o todo do debate. Penso que é bo que falemos, cada un desde a súa postura política, cada un, lógicamente, personificamos cada un partido, e cada un dando un pouco as súas propostas do que quer para o seu concello. Dito iso, tamén quero agradecer especialmente o traballo de Baldomero. O traballo de Baldomero, a materialización de todo este tempo desde que chega este orzamento, xa é o segundo que presenta, pero tamén é un orzamento que ten unha carga bastante importante que ven de atrás, que é a rebaixa sistemática de impostos que se lle leva aplicando a través das ordenanzas aos veciños de Arteixo. Falamos da rebaixa do IBI, falamos das rebaixas dos impostos da rodaxe, falamos de plusvalías, falamos da rebaixa do precio da auga. E todo iso pois, é un traballo de servicios económicos que está aí e que vos reconocedes e que nós, como compañeros del, pois, somos os primeiros tamén a agradecer e que gracias a ese traballo pois, podemos presentar estes orzamentos. Orzamentos cos cuales todos os compañeiros pois, sempre queríamos máis para as nosas concellerías. Eu creo que é algo que calquer concelleiro que traballa na súa área sempre destinaría máis. Pero que tamén creemos que podremos facer un traballo que para os veciños sea axeitado e que podamos presentarnos a cabeza ben alta diante deles. Hai unha cousa que vou intentar respostar ás preguntas que me fixestes así dun xeito directo e que vou intentar que queden claras. O porqué do aumento a terra galega da rotonda de Sorrizo máis do centro de formación. Ben, a rotonda de Sorrizo vai se facer máis amplia, falouse co propietario, podese facer un pouco máis de terreno e por eso se amplía un pouco a partida. E o tema do centro de formación, pois, acorde que o ano pasado estaba a discusión de cociña sí, cociña non para arriba, mas depois vais facer a cociña simplemente para o centro de formación e máis vais equipar, por iso é polo que se amplía a partida. Unha cousa das que comentastes bastante, houve un comentario que non me gustou, e así o digo Martín, é que eu non creo que xa nadie se chame carreta papéis. Eu creo que esa expresión non é correcta, entendo que este é un debate político e que se pode necesitar, pero non é parece correcta. Aquí ningún fai carreta papéis. Aquí cada un fai o que ten que facer, e se a montaña non vai a Mahoma, Mahoma vai a montaña. É dicir, que nós, os concelleiros, estamos para servir, é para traballar. E se por mover un papel nós chega 5 minutos antes e se fai unha cousa antes, pois vamos seguir facendo. E eu intento ser o primeiro a facer. Entón, creo que esa expresión non é xeitada, entendo dentro do debate político, pero non me gusta, permítome que xo diga. Ángel, se ven palabras foi por unha petición miña, porque creo que nós, agora co proceso que estamos de basuras do lixo, vou estar bastante cargado de traballo, e que as obras, con eso e inversións. Necesitamos cuidar máis, e esa é a demanda, a atención á demanda puntual do veciño. Que ese bache, que esa farola, que ese punto de luz que levaría os dios en arranxar, que esa atención diaria e de cariño hacia as cousas do Concello se materialice. E vai se materializar neste ano dentro de dúas follas. Unha, que é a incorporación de ALG, que terá un peso político directamente na presencia, que ven da área a participación ciudadana, que xa estaba a facer eso cando se reunía, xa estaba enfocando bastante das participacións con todas as asociacións, que xa recollía todas as inquedanzas, incluso para anexo e inversións, e unha segunda parte cunha presentación que vamos facer este ano, probablemente ao final do mes, dun programa de incidencias público que este colgado na web para poder atender todas as demandas e dar maior transparencia e xestión. Entón, esa será a razón. Temos un gran
reto por diante, que é asumir a xestión do lixo o 1 de xaneiro de 18, co qual estamos pedindo o seu día a colaboración e comprometemos a dar pública transparencia a todo o proceso e comentalo. Temos claro que para poder asumir o lixo o 1 de xaneiro de 18 temos que ter todo contratado o que precisemos para o servicio o día, ou por menos non contratado, pero sí, iniciar os procedimentos o 1 de xunio, co qual nos quedan 5 meses moi intensos que chega tamén ca aprobación do orzamento e con avanzar os presupostos. Entón, eu creo que Ángel merece ese voto de confianza. Creo que, xa digo, é unha petición miña e creo que debido ao traballo que levaba facendo este tempo coas asociacións e as asociacións penso que vai facer ben e por iso o pido. Pouco máis. Hai unha cousa que si tampouco me gustou e permitido que o diga, porque será que a vivo intensamente, e hoxe creo que o meu outono non é como o do outro día, que creo que hoxe estou nun bairro campo, sí que a vivo todos os días e sei, sin ánimo de poñer flores, o que supuxo o servicio, que é a municipalización do servicio da auga. Non consinto que se subiu o precio da auga en Arteixo. É mentira. Non, Martín, é mentira. Se queremos facer demagoxia, mira, se queremos facer demagoxia, facémola. E se que nos queremos enfadar, nos enfadamos. Vale? Pero eu digo que calquer veciño de Arteixo non se lle pode trasladar iso. Porque se o trasladas, eu daquela vou empezar a trasladar. E non é unha amenaza, sino que é unha realidade. E vamos falar con datos. Pero con datos. E a partir de aí, veremos que entender mentireiro. Eu podo aceptar a crítica política. E é boa a crítica política, porque sempre nos pode facer creer, como demócratas que creo que somos todos os Estados Unidos. Pero dicir que subiu o precio da auga na ordenanza municipal é unha mentira. E retoche a que me des datos de en que ordenanza municipal do Concello de Arteixo o abastecemento e o saneamento subiu de precio. Por favor. Perdona, estou che dicindo en que ordenanza municipal o abastecemento e saneamento subiu de precio. Entonces, por favor, si estamos todos, que creo que foi algo bo, nun consenso de municipalizar un servicio que votamos todos a favor, que é un servicio que estamos a defender todos, sigamos nesa línea, por favor. Porque para nós sería moi fácil facer unha bandeira deso. E estamos consensuando todo, e traemos todo, e damos transparencia en todo, porque creemos que é o que debe ser. Ora, querer confundir co que non hai que confundir, non. E sigo, por favor, dá datos. Non, dá datos, estou che dicindo, dá datos de que ordenanza municipal de abastecemento e saneamento subiu desde que asumimos os servicios. Mira, este ano, 1000 contratos. Martín, eu non te interrumpí, por favor, Perdóname, eu non te interrumpí, por favor. Creo que estou sendo moi respetuoso e creo que estou falando nun tono Pero non tal. teño capacidade de contestar, porque xa non trampa no debate. Por favor. Ese é o problema, sabes? Creo que ante dito yo recado. Gracias. Bueno, espero que me dejen a mí intervenir un poco prudentemente, y no es eso. Fíjense que si hicimos tan para el debate que la concejala Silvia Seixas intervino 25 minutos. Pero non hubo debate. Debate lo está bien. Aprovecharon cuando cerraron para contestar. No se preocupe que le contesto de nuevo. Se lo contesto de nuevo. No necesito contestar, necesito debate. Sí, si usted ha expuesto sus peticiones y ahora ya se las agarro aquí. A mí me parece muy interesante el debate y sobre todo el juego de cifras del 2010. Impresionante, ¿no? En el 2010 hay que reconocer que el porcentaje de la policía local, hombre, en el 2010 tenía un presupuesto de 20 millones de euros y ahora tenemos un presupuesto de 34. Se puede jugar con el porcentaje. Es más, ustedes tenían en el 2010 un presupuesto de 20 millones de euros y generaron un remanente de 18 millones de euros al Concello. Sí, que estoy usando, que aún encima ahora de los 18, con todo ese despilfarro que hemos hecho nosotros, aún encima tenemos 14, con toda la inversión hecha.
Que me diga usted que en asistencia social ustedes tenían en el 2010 un porcentaje, bueno, eso yo creo que no se lo cree nadie. Porque nosotros cuando entramos teníamos un contrato de servicio de asistencia a domicilio de 400.000 euros y ahora vamos a rozar unos de 1 millón. 1 millón no, vamos a decir claramente, 1.100.000, 1.200.000, lo que dijo un poco ahí, que vamos a atender a las demandas y nos comprometemos a atender a las demandas reales. Las cifras, claro que se quieren maquillar o se pueden cada uno, en el debate, pues cada uno puede, y nosotros lo tenemos claro, que ustedes tienen que hacer su función en este caso y nosotros un poco defender la nuestra. No es verdad que las facturas del agua subieran, eso es una demagogia. Sí que es verdad que tiene razón a lo mejor Roberto, sí, puede haber alguna factura que consumiera que subiera porque hay más consumo. Aquí hay un gasto medio de una familia en Arteixo aproximadamente de 45 euros trimestrales. 15 euros al mes se paga de agua. 15 euros al mes, cuando a lo mejor de luz pagan 120. Y bueno, no hablemos de las basuras que pagamos 126. 15 euros al mes de agua es el gasto medio de una familia. ¿Subió por el tema del alar de mes? Efectivamente, hay un canon nuevo que hay que pagarlo. Oye, podemos también verter el agua sin depurar al mar y creo que no es lo que Chavo, agradezco tu intervención. De verdad, te pido un poco más de respeto hacia el concejero Víctor. Yo creo que tus palabras no fueron apropiadas hacia el concejero de Medio Ambiente. Está haciendo un trabajo correcto. Es más, tenemos los dos concejales de Medio Ambiente de casi toda la historia de la corporación. Está el señor Torres, está Víctor. No se puede faltar el respeto. Nosotros también podemos ir a Hemeroteca. ¿Y quieres que vayamos nosotros a Hemeroteca a entrevistar a Manolo Torres? No, hombre, yo creo que eso se pide ahí un poco de respeto. Sí que entendemos que en ese sentido el capítulo de personal voy a reconocer la crítica de ustedes y quizá tengan en ese sentido cierta razón. Es verdad que un concello no es vamos a decir, no es un organismo rígido. Hay que ir adaptándose con el tema de los tiempos. La preparación, muchas de las cosas que ustedes han propuesto, han dicho, pues vienen de la estrategia del DUSI, que hemos colaborado entre todos, ¿no? Yo creo que eso es importante ponerlo ahí. Y sí que también es muy importante decir claramente que probablemente este concello en los próximos 3 años ejecute unas inversiones por cerca de 27 millones de euros. Y si no somos capaces de reforzar las áreas principalmente dedicadas a hacer esa ejecución, obras, contratación y urbanismo, nos creará pues, un poco esa situación de bloqueo continuo. Podremos llegar a acumular esos 18 millones de remanentes que hizo la anterior corporación sin ejecutar las obras. Que a lo mejor vamos cambiando de criterio o aceptando un poco que vamos dando bandazos, aceptamos la crítica, no la compartimos. Porque yo estoy seguro que si ustedes estuvieran aquí gobernando, también intentarían adaptarse a las situaciones actuales. No es lo mismo la nueva provisión de fondos europeos, donde pide el refuerzo de esos canales de participación ciudadana. Yo me acuerdo, creo que fue el año pasado, cuando la plaza del compañero José Manuel Campana también hicieron una crítica. Creo que José Manuel Campana ha demostrado el trabajo que está haciendo. Creo que tiene una colaboración con ustedes excelente. Pedimos lo mismo. Las personas, en este caso Ángel, las reestructuraciones que hagamos, que nos den una oportunidad. Que la crítica no la hagan de inicio, sino que con el paso de los tiempos, con el paso del tiempo. Aceptamos de verdad y entendemos que en el debate político podríamos hacer pues, un estudio comparativo con otros concellos. No vamos a entrar al tú más. Reconocemos. Hay concejales con dedicación exclusiva, porque yo creo que el Concello de Arteixo, con un presupuesto de 34 millones y en próximo crecimiento, lo necesita, y el personal de confianza también. Que para ustedes puede ser excesivo, para nosotros la ley nos permite 7 personas, tenemos 5. A lo mejor no somos como el compañero Gelo que hace y deshace como él quiere. No, nosotros lo intentamos un poco, valorar, incorporar y atender las necesidades. Y hay también una cosa clara que quiero decir, es, mira, de este presupuesto, exceptuando las inversiones,
que más o menos asciende la cantidad de 26.400.000 euros, de este presupuesto que se va a aprobar, alguien votará en contra, alguien se abstendrá. Si ustedes estuvieran gobernando, yo les garantizo que de esos 26 millones de euros de presupuesto, exceptuando las inversiones, el 90% sería el mismo que nuestro. El 90%. Además es una comprobación que estuve haciendo ayer. El 90%. Porque entre el personal, entre los contratos, entre los servicios, entre las probaciones y tal, que están contratadas, es decir, habría un margen mínimo del 10% de 2.600.000 euros para mover. Entonces, hombre, yo en ese sentido entiendo que lo de, un poco en ese sentido, efectivamente, Chado, yo creo que tiene razón, y está presupuestada la inversión de la Xunta de 5 millones de euros para avanzar en el polígono de Morás, yo creo que es un tema importante para nosotros. El centro de formación aumenta esa partida porque es lo que habíamos hablado todos cuando estábamos en el tema de la Junta de Portavoces. Vamos a equipar un centro de formación con la cocina que se adapte tanto a las necesidades de obtención de certificados profesionales como la posibilidad de hacerlo con enseñanza educativa de FP. Por eso esa cifra. 240.000, cifra importante para equipar y tener una cocina para dar servicio a la potencialidad de cursos, que además tiene mucha inserción laboral, ¿no? En ese sentido, hay otro concepto que yo no entiendo tampoco, que es la crítica o el abuso del tema de los contratos menores, y sobre todo en comparación a la Diputación. Mire, la Diputación, que lo dijo, ¿no?, que habló de esas jefaturas, vamos, la Diputación ha llegado a un punto de bloqueo que no ejecuta nada. No ejecuta nada, lo saben ustedes, lo sabe el propio presidente, no ejecuta nada. Allí es básicamente contratar un paquete de folios, tardan 3 meses. ¿Qué es lo que ha hecho inteligentemente la Diputación? Pues ha alargado, vamos a decir, ha mandado el dinero a todos los concellos. Como ellos son incapaces de asumirlo, por favor, ellos son incapaces de asumirlo, sí, son incapaces de asumirlo porque no saben, no se puede gestionar todo lo que es el tema de contratación, pues ahora que el dinero sea de los concellos, oye, habría que también ahora replantearse qué pasa con la cantidad de personal que ahora está en la Diputación y que ya no tiene pues que hacer las 30 subvenciones que había. También me parece muy extraño que usted hable de las subvenciones a dedo, cuando también la Diputación en la que ustedes están gobernando lo hace. No, hombre, hace bastantes. Yo, y ahí sí que se lo digo, y tenemos también aquí cualquier club deportivo, cualquier entidad cultural, cualquier entidad social que pida subvención, ayuda o colaboración, se le da. Es más, hemos, desde 2010, cuando decía el compañero Martín, hemos doblado prácticamente la cantidad que se destina de subvenciones a los clubs deportivos, deporte para los chavales, entidades culturales, Sinadela, banda de música. Estamos hablando también de entidades vecinales y muchas veces todos estos clubs y todas estas asociaciones requieren o acuden al concello, el tipo de ayuda, porque son incapaces de tramitar las subvenciones de la Diputación, de la rigidez y de la densidad de papeleo que tienen que hacer. Eso también hay que analizarlo. Y lo vuelvo a reiterar, cualquier asociación, cualquier club deportivo, cualquier asociación cultural que presente un proyecto, desde este concello se va a apoyar. Y eso sí que lo hemos demostrado, porque sobre todo llegamos al tejido social y participativo de todo el mundo. En el tema del personal, los sindicatos se abstuvieron en la presentación de este presupuesto. Se abstuvieron porque hay ese compromiso. Primero, la VPT en este concello lo hacen los propios trabajadores. Hay concellos en los que gobiernan otras fuerzas políticas que la encargan, hacen una subcontratación a una empresa externa. No, aquí lo han hecho los trabajadores municipales. Y hay el compromiso municipal de que en este año se apruebe la VPT y el concello la implementará con la incorporación de los superávits, que es, económicamente, eso sí que está permitido.
es la incorporación de los superávits presupuestarios del año 2016. Y hay ese compromiso con los funcionarios, en ese sentido, de implementar la VPT y en un periodo de 2 o 3 años atender a las demandas que nos presentan ellos. Bueno, en el tema de turismo, yo lo vuelvo a decir, no bajan los presupuestos, sino que el trabajo de la concejala Patricia, todas las subvenciones que ha pedido, tanto a la Xunta como a la Diputación, se las han concedido. Yo ahí sí que no lo comparto. Lo único que casi ya termino. A ver, que Martín insinúe que es un delito instalar una cocina en el Ponte dos Brozos, yo no lo veo apropiado. Que es un delito pagar la instalación de la cocina en el Novo Arteixo, yo no lo comparto. Que es un delito colaborar, porque hay una subvención compartida con la Consellería para reparar la cubierta del pabellón Ponte de los Brozos, yo no lo comparto. Nosotros tenemos competencias en los centros educativos de mantenimiento y conservación y competencias, en este caso, a peticiones de los padres, en ese sentido de atender a las demandas. Poder dar comida a 500, comida in situ, a 500 chavales, 600 chavales del Concello de Arteixo, yo creo que eso no es un delito. Y tampoco para mí me parece un delito hacer un convenio con lo que es la Consellería de Sanidad para cofinanciar la reparación del Centro de Salud de Arteixo, principalmente porque el Centro de Salud es competencia del Concello, porque es nuestro, es municipal. Entonces, yo lo vuelvo a decir, ustedes hablaban efectivamente que en el 2010 el gasto corriente era 8,5 millones y ahora estamos en 14, porque es, lo vuelvo a decir, de 20 pasamos a 34. Tenemos nuevas demandas, nuestras planificaciones. Agradezco sinceramente el trabajo que está haciendo Baldomero, Servicios Económicos. Lo que dicen ustedes de que el Pleno viene al mes de enero, lo retrasamos un poco porque efectivamente para hacer la previsión de ese incremento de los 3 millones de euros, del 1,5, pues Baldomero, que lo vuelvo a decir, es extremadamente prudente, lo quiso meter con las actas de conformidad. Es decir, esto no son previsiones, sino que están las actas de conformidad de los 3 millones de euros que van a ingresar en el año que viene. Este año, bueno, en el año 2017, es verdad. Sí. Tenemos un presupuesto importante, tenemos un remanente importante, estamos pendientes de que en los próximos años, a lo mejor, año que viene o el año siguiente, venga la sentencia de ahogarse, que serían otros 14 millones de euros, y lo vuelvo a decir, esta corporación municipal, tanto el grupo de gobierno como la oposición, todas las peticiones que ustedes hagan, las asociaciones vecinales, las asociaciones deportivas, el tejido asociativo, podemos decir que probablemente la mayor parte o casi todas estamos en condiciones de cumplirlas, con el trabajo del gobierno, oposición y asociaciones. Tenemos capacidad en el Concello de Arteixo, con planificación, con tiempo y con colaboración, de atender prácticamente todas las demandas de los vecinos y conseguir convertir este Concello de Arteixo, de pegar un salto en calidad, en servicios, en presupuestos, en infraestructura. Nada más, no me alargué mucho, ¿verdad? Bueno, procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? 3. ¿Abstenciones? 6. ¿En contra? Agradecemos también al Partido Socialista y a Altega pues, ese cierto margen de confianza con la abstención. Bueno, pues agradecemos la posición.
El punto número 2 es modificación na determinación de persoal eventual. Fue dictaminado en la Comisión de Asuntos Xerais del Pleno y le corresponden al Pleno los siguientes estudios. Primeiro, aprobar a creación de un puesto de persoal eventual denominado personal de apoyo de participación ciudadana para la gestión del gabinete de la alcaldía y con las características y el régimen retributivo que se establece. Segundo, aprobar provisionalmente la modificación de la plantilla de la RBT 2017 con la determinación de personal eventual antes referida, procediendo a su publicación y disposición pública para delegaciones por 15 días. Tercero, proceder a la publicación de esa aprobación definitiva en el BOE de la Coruña y el tablero de títulos de la corporación y notificar al presidente del personal eventual propuesta al nombramiento para efectuar a través del decreto de la alcaldía en el plazo requerido tras la publicación de la aprobación definitiva de la modificación de la plantilla. Simplemente decir que imos manter o noso voto en contra como manifestamos solos na comisión, por lo que xa expuxemos antes no debate dos orzamentos e en todo caso, bueno, pues, é unha decisión súa e en todo caso estamos na libertade tamén de ter a nosa opinión que xa manifestamos que nos parece totalmente injustificada e innecesaria e excesiva. Moitas gracias. Sí, tamén manifestar que o noso voto va a ser en contra neste caso porque polas nosas informacións creo que o posto de asesor non vai a estar dedicado a asesorar e polo tanto neste grupo non vamos a aplicar eso que se utilice o noso concello para dar postos de traballo nos nosos partidos. Reiteramos que entendemos la posición de la oposición, la entendemos, no la compartimos, lo mismo, pedimos respeto, va a ser una persona que colabore personalmente conmigo y sobre todo en temas de participación ciudadana, ¿no? Pues probablemente el próximo 26 de enero tengamos otro consejo sectorial vecinal por el tema del inicio del planteamiento y la exposición y la participación sobre el tema de las basuras, ¿no? Yo creo que es importante y este año 2017 estamos realmente preocupados por la posibilidad o sobre todo la intención de intentar que la participación ciudadana sea lo máximo posible en el proceso de asumir lo que son las basuras del concello. Vuelvo a decir, respetamos esa opinión, no la compartimos. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? 13. ¿Abstenciones? Ninguna. ¿En contra? 8. Vale. Agradecer el tono en el que se ha debatido los presupuestos y, bueno, pues sí. No, xa me quedo que me gravo, porque a veces isto parece así como unha cousa, vamos, isto é un debate no que normalmente somos todos bastante educados e que parece como se anduéramos aos que todos os días aquí, porque por o tono bastante, que foi precisamente o que foi máis pública, dá a sensación que ven de novo, que normalmente Fui bastante respetuoso. é que sempre educados, non lo aceptan, non sei que parece, Bueno, fora de tono. ha sido Porque entre outras bueno. cosas tienes un máis educados de todos, tamén xo digo, Yo sobre todo me refiero a los debates que se dan en otros concellos, no como este. Bueno, Levantamos la sesión.